Boas noites e benvidos a unha nova entrega de Conversas sobre Arquitectura. Non tivemos hoxe un problema co que nos rodea, non tivemos un problema que se nos caera o decorado, sino que viñemos a un decorado real, sobre todo sobre o tema que imos a tratar hoxe con Ramón Fernández Hermida. Moi boas noites, Ramón. Hola, boas noites, que tal? Hoxe imos falar sobre rehabilitación. E viñemos a unha casa que está en pleno proceso de rehabilitación. Está en pleno proceso de rehabilitación, sí. Non colocamos nada, así están as paredes, bueno, os teitos veríanse ou se verán. Ti traballas no Consorcio de Santiago, Sí. que é unha das partes que se ven implicadas na rehabilitación dunha vivenda. Neste caso, hai que dicilo, estamos na Rúa da Algalia, en Santiago de Compostela. O Consorcio, ti chegas no ano 94. Chego no ano 94 para poñer en marcha a oficina de rehabilitación. Bueno, para empezar, no que non se sabía moi ben que era seguir ou poñer en marcha as directrices que marcaba o plan especial que falaba de rehabilitación e conservación do centro histórico. E aí empezamos e aí estamos. E cambiaron moitas cousas dende aquel ano 94 ata hoxe. Sí, cambiaron moitas cousas. Realmente son 14 anos que levamos traballando, cambiou moito o estado físico nos edificios nos que estaba a traballar e sobre todo cambiou moito a idea da xente en cuanto ás posibilidades que pode dar a rehabilitación na conservación dos edificios. A xente perdeulle medo á rehabilitación. A xente perdeulle medo e sobre todo se piden ou se deixaron de pedir algunhas demandas que eran as típicas, que sempre comentamos así en tono de broma, que nas primeiras visitas que facíamos a demanda habitual era quero tirar isto e botar placa. Bueno, non cantes victoria porque hoxe temos unha enquisa e unha das respostas vai por aí, a cousa vai por aí, por eso te digo que non cantes victoria, que non penses que mellor xa está todo o traballo feito e que hai que aínda concienciar moito as persoas. Pero despois explicaremos por que non é necesario tirar placa e falar sobre o chan de madeira. Explícame un pouco aquilo dos baños e das cociñas, que falabades moito ao principio, nos primeiros anos do Consorcio. Sí, aquilo falábamos, realmente o proceso de degradación dun edificio empeza nos baños e nas cociñas, empeza nos cuartos húmedos. É dicir, o gran enemigo dun edificio nun centro histórico, sobre todo nas estructuras de madeira, é a humedad. Entón, no momento en que hai fugas e hai problemas de humedad, eso acaba pasando a madeira, que empeza o seu proceso de deterioro e acaba sendo unha ruína. Entón, nun edificio, se arreglamos baños e cociñas, pois en un edificio, nunha vivenda é unha vivenda que está salvada, é dicir, o resto, o que non é baño e cociña, pois son estancias que non teñen ninguna demanda especial de ninguna tecnoloxía nada especial. Nunha habitación hai 4 paredes con uns enchufes, non hai máis. Entón o gran problema era eso, era arranxar baños e cociñas. Ti falabas da catalogación, o primeiro tamén foi catalogar todos os edificios que había no casco histórico. Bueno, os edificios, digamos, a catalogación é parte do plan especial, é dicir, o plan especial que é un instrumento normativo municipal e nosotros marca unhas prescripcións e unhas exixencias e nosotros, desde a oficina, sencillamente axudamos a rehabilitar cumplindo con as determinacións que estén cumplir todo o mundo. Non é algo que seña que o plan especial é obligatorio para toda a obra que se faiga no seu ámbito. Nestes 14 anos non o debiches de facer tan mal cando teño entendido que a maioría das áreas de rehabilitación de Galicia non vamos decir copiaron, vamos decir utilizaron de base as normas de Compostela. No, claro, é unha nova tendencia social xeral, non só nin aquí nin en España, unha tendencia xeral é que hai que dar a volta e non plantexar o crecemento das cidades xa hacia fora, senón a recuperación dos espacios con un valor increíble que deben de ser recuperados, pero non só físicamente, senón a recuperación do uso social da vida nas cidades, neste caso nas cidades históricas. Entonces, bueno, pues
no ano 94 se empezou en Compostela o tema da rehabilitación, e agora, pues, desde a Consellería de Vivenda se está estendendo aos ámbitos, ás áreas de rehabilitación que se están declarando en toda Galicia. Moita xente ten medo cando se plantexa unha rehabilitación ou cando ven que a súa vivenda necesita uns arranxos, pensan que hai que tirar todo. A rehabilitación non ten por que ser unha rehabilitación total como este espazo, non? No, é o certo que esta rehabilitación que é máis profunda é necesaria naqueles edificios que chegaron a un grado de deterioro que se fai necesario facer este tipo de obra, pero na maioría dos casos son pequenas obras, con pequenas obras se consigue rehabilitar e poñer outra vez en uso en condicións aceptables as vivendas e os edificios. Despois falaremos co dono dunha vivenda rehabilitada, que ten unha curiosidade, bueno, que mentre estabades traballando había xente vivindo en riba. Que sucede nesta casa? Como é? É igual ao mesmo caso? No, este foi un caso dos moitos casos onde un dono que ten unha vivenda dentro dun edificio, que hai vivenda arriba e vivenda abaixo, e que se plantexa a necesidade de recuperar, de rehabilitar a súa vivenda. Entonces, bueno, aí nos encontramos con unha pequena dificultad, que era que a estructura soporta a súa vivenda, o seu chan, estaba en mal estado, é dicir, as estructuras de madeira, a estructura típica da madeira é unhos muros con unhas vigas que soportan unhos pontós e unha tabla. As vigas suelen ser de castaño, os pontós habitualmente tamén, e a tabla suele ser de pino. Entón é o elemento, bueno, pues, que é máis plano e que acabas tendo maiores problemas. Entón, neste caso, estaba mala a tabla e estaban malos parte dos pontós que... E esta tabla, ti me explicabas en outro momento con un mecanismo de esparto suxeita ao teito da baixo. Non, nese tiña que a vivenda que estaba debaixo tiña un falso teito que estaba colgado desos pontos que estaban en mal estado. Entonces tuvemos que facer unha estructura para colgar ese falso teito, facer a estructura, colgar o falso teito, para logo quitar o soporte e poder quitar os pontos para repoñelos e volver a colocar o tableiro de acabado e a tarima